O Unión comeza con bo pé a fase de ascenso a preferente. Os de Asados tiveron que remontar ante o Alerta Navia para vencer por 2-1 e adiantarse na eliminatoria. Esta fin de semana arrancou a fase de ascenso a preferente, onde a Unión de Asados loita por avanzar e conseguir o tan ansiado ascenso. Este domingo os rianxeiros iniciaron o seu camiño nesta fase final da competición e tiveron que aplicarse a fondo para poñerse por diante na eliminatoria ante o Alerta Navia no primeiro asalto. Pero o conxunto dirixido por José Manuel Rodríguez non o tivo fácil e decantou o seu favor o duelo nos últimos compases do choque. O inicio tinguiuse de vermello grazas ao dominio local, lanzado á pola eliminatoria e crearon varias ocasións de perigo. Un remate foise ao largueiro e o meta vigués respondeu con acerto a 2 disparos da Unión para manter o 0-0. Pero conforme avanzaban os minutos, o Alerta Navia foise repoñendo e fíxose co control do esférico e equilibrando o choque. E tras o paso por vestiarios, viuse outro partido. A igualdade protagonizou o encontro e os visitantes aproveitarono para adiantarse no marcador no minuto 49. O Unión, esporeado pola súa afección, buscou con máis ímpeto o gol, rozando en varias ocasións. E tras moito insistir, Ismael Cerqueiras topou co premio e puxo empate no 57. Foron correndo os minutos e a igualdade non se rompía e cando parecía que os dous equipos daban por bo empate chegou á segunda diana dos de Asados. O tanto, obra de Sergio Nieto subiu o marcador no engadido, desatando a locura nas gradas do Municipal de Vilas. 2-1 final, triunfo sufrido e traballado do Unión que afronta a eliminatoria cun gol de marxe co Alerta Navia.